Este, por exemplo. O nome local, o nome que se dá aquí. Sí, creo que é abella. Non, é a brespa, é a brespa. Ajá, a brespa. A brespa. A brespa. A abella é máis negra. Ese é a brespa. Que é a avispa. Sí, sí, é como escribiríamos ese a brespa. Con B. Con B. Claro, a brespa. Vamos a ver. Tú ahora tens as interferencias do galego. Claro, claro. A mí pasa un poco catalán, pero en castellano, bra, bre, bri, bro, bru, é con B. Era só unha curiosidade. Teño que aproveitar. Non sempre se ten esa oportunidade de facer este tipo de preguntas. Entón, a abella é a do mel, esta é a brespa. Que, bueno, pa a fala tanto dá como se escriba ou non. E unhos bichiños que son pequenos e teñen como unha luz, sobre todo vense no brao. A luciérnaga. Ajá. Luciérnaga en... Ai... Luciérnaga en castellano, pero ahora mesmo non me acordo como se chama allí, ya ten un nombre, sei que ten. A ver, como me chamaron onte? Onte escoitei, dixo Ramón, como dixo, relumbroso, relumbrón. Relumbrón, sí, pero relumbrón é porque reluce, pero en concreto ten un nombre, hai que dáselo un nombre. Claro, no inverno, no brao, vais por aí polo camiño e abeinas. Non se me acordaría, que xa se logrou nos patina. Non, tamén é unha cousa que normalmente non... É dicir, non estamos día a día con ela, entón... E este? Eso aquí é gaiteiro. Gaiteiro. Si, señor. Ese tamén é a libélula, pero é gaiteiro. Tamén escoitei do lado de Portugal o nome gaiteiro, si, señor. Que máis bichiños teño por aquí? Esta tamén é coñecida. Ese é mariquita e aquí é patasol. Patasol. E como sería en plural? Patasol? Tiña que ser patasoles. Patasoles. Claro. Vale. Este outro. Ese é o... Vamos a ver. O saltamontes, que aquí é gañafote, saltón. Saltón. E gañafote? Gañafote, non sei se non procederá de Andalucía. Ao mellor, cando vayas coa ronda por aí abaixo, te dicen gañafote. Ajá. Pero teño escoitado esa palabra aquí? Sí, sí, pero seguramente que é de por aí abaixo. Aquí é saltón. Saltón. E o plural sería? Saltones. Pero bueno, na fala aquí sería saltois. Saltois, aquí sería saltois, claro. Vale, vale. E este outro bicho? Esa é grimanesa. Grimanesa. Grimanesa, que é, como lo chaman en castellano? O amantis. Amantis, religiosa. Esa palabra só escoitei aquí, grimanesa. Grimanesa. Debe ser moi característica desta fala concreto. Si, señor. Vamos a ver. Se son outro tipo de bichos. Caracol. Caracol. E o que non ten a conchiña... E aquí que se peu de outra forma, non. Lezma. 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 Vale. Vale, non é lesma. Non, non, é lezma. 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 Moi ben. Vamos ver. Esa é culebra, pero vamos a ver, quiobra, quiobra, en general é quiobra. Quiobra é un nombre genérico. É un nombre genérico que hai para distintas, porque despois, según unhas ou outras, as que están, por exemplo, aquí hai unhas que
velas fora da agua e na agua, que le chamamos biberón, e a culebra normal de río e tal, pero en general... Son que obras. Son que obras. Que obra. Interesante ese io. Porque tamén... Bueno, despois pregunto. Bueno, no, só por curiosidade. Ese é mi orla. Por iso me estaba pensando, e que obra é mi orla, ese distongo aí? Este é mi orla. É interesante. É o mirlo, mi orla. Mi orla. Mi orla. Sí, señor. Que é moi parecida ao estornino, que aquí é estornillo. Estornillo. É outra que nos visitarás, é tamén negra, pero é distinta. É máis pequena, non? É un poquinho máis pequena. Casi igual. A vida que fai a miorra e a que fai o estornillo é completamente distinta. Non fai ni un nido igual, nin viven igual, ni... O sea, eso, pero un que non distinga muito, pois dice, pois é igual unha que a outra. E non é. Despois falamos tamén algo... Ran, ese é ran. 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 Vale, entón... A das ovellas era lan, lan, e esta é ran. Ran. Vale. Porque en outro sitio sabe que din la, ra, é dicir, sen ese N no final. Aquí é lan e ran. Moi ben. E os filliños, as crías da ran? Eu creo que é renacuajo, me parece que non... E que outros... Non, non. Me parece que cando ten, cando ainda non empezaron coa metamorfosis, que ten o rabiño e a cabecica, é, ahora mismo sabía e xa se me foi o santo ao cielo. Cágados. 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 Pois teño escoitado esa palabra noutras partes, sí, sí. Cágados. Os cágados. Cando teñen aquela cabecinha. Sí, que é só a cabeza e a como se fora un micelio. Un rabico que, claro, antes de sufrir a metamorfosis que ainda non ten nin as patas de diante nin as patas de atrás, pois son cágados. Son cágados. Creo que aquí dice máis páxaros que páxaros, non? Sí, páxaros. E cales son, a parte da miorla e do estornillo, cales son os páxaros máis comuns? Bueno, pois aquí tens a miorra, tens o estornillo, tens a pigarra, tens a bubela, despois tens a tórgada, e despois hai pequenos que máis ou menos, pois é o jilguero, o ruiseñor e o papo rubio. É o que ten o peito rubio. Que ten o peito roxo. A la bandeira, que é esa que aparece moitas veces diante, comendo diante das vacas, que ten, sí, que ten o rabo moi moi esterilizado, la bandeira, eu que sei. Despois tens a paloma torcaz, o pombo, non sei, non, hai moitísimos. Ese é o pardal. Este pardal. Pardal. Ese é pardara, porque ese que traes aí é hembra. É como se sabe iso? Home, a ver se... Esa é hembra, se me puseras outra, ten a cabeza distinta e aquí por debaixo, tamén por debaixo do pico, tamén é distinta. Non é a foto que teño, pero... Ese é a gralla. Vamos a ver, en golondrinas, ahora mismo ven tres distintas, que é o avión, é a golondrina e outra que sería esta, que é a gralla. Vamos a ver, aparentemente son moi iguales, pero son diferentes. Unhas ten o papo de color, un color moi chamativo, outras é todo negro e outras é por baixo blanco e por arriba negro. E cale cada unha? Esta en concreto é a gralla, é a que nos le chamamos gralla. Despois a golondrina é
a máis bonita, que ten, o que non sei é se é só o macho ou é o macho e a hembra, que ten por debaixo do papo de color. Uh-huh. Ahora mesmo, pois, tampouco te podo decir exactamente que color é, pois é un color moi vivo, llamativo, no? Así, moi vivo. Naranxa, é unha cousa... Sí. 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 Sí, sí. A outra é a gralla? Unha é gralla e a outra é avión. Avión que é negra, negra e é distinta, non ten esta o rabo aberto tanto como esta. Ah, despois hai outro que non te dixe que é o vencillo. Que xa é outra. O vencillo que tamén é negro, andan normalmente non pode aterrizar porque ten as patas moi cortas, enganchase maleza e xa non levanta. Ten a ala bastante larga e non é capaz de levantarse. Normalmente, pois, anida nas igrexas, aquí na igrexa, e come muchísimos insectos e saen en procesión xuntos, en bandadas, facendo ruido. Uh-huh. Onde poñen os ovos? Nido. É nido? Sí. Uh-huh. Ou niu. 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 Vale. Pero non é niño, no, como en Portugal. No, é niu. En mí. Vale.